Moitas grazas aos tres. Vamos fatal de tempo, pero como vamos non vamos deixar uns minutiños para que poidades preguntarlles algo aos nosos convidados. Hola, bons días. Grazas pola oportunidade. Eu quería contar un feito clarificador, seguindo o que nos contaba Manolo Regal. Eu son dunha parroquia da diocese de Mondoñedo, a parroquia extremeira, Santa Comba da Orria, e ali chegou un crego colombiano, moi boa xente, por certo. Entón, este home empezou a falar na igrexa, en fin, nos oficios, empezou a falar de comunidade no sentido americano, de non sei que, a asociación de veciños e veciñas, pois, realmente dixo, ostras, que nos vai contar este home aquí durante o tempo que estea? Entón, convocamos unha reunión con él. Explicámoslle dúas cousas, que en Galicia existía un idioma, que a institución que representaba fora un elemento que actuara en contra dese idioma históricamente, pero tivemos que explicar tamén en que consistía a parroquia en Galicia. E que incluso lle poñemos o exemplo da invasión dos franceses, que ao mellor se armaban partidas parroquiais, expulsabas aos franceses da parroquia do lado, que lle desen por saco. Explicámoslle todo iso. Este home, co paso do tempo, díxonos que aquela reunión fora traumática para ele. Home, claro que foi traumática, pero a culpa non é dele. A culpa non é deste home, que é unha bendita persoa, é dicir, nada de nada. A culpa é de que no plantifica diante dun altar sen lle explicar nada. Uno isto co secular enfrontamento. A miña parroquia é unha parroquia díscola porque non deixou caer a súa igrexa. Correcto? Non sei se me entendes por onde vou. Entón é moi mal querida en Mondoñedo. Entón, uno isto co secular enfrontamento entre os fregueses e a igrexa. Isto sucede en moitos lugares. Os fregueses tal vez creamos, creamos en Deus, creamos no que hai máis alá, creamos en todas estas historias, pero que non creemos na igrexa. Porque a igrexa machacounos sempre. E non estou falando de visión política, ni lingüística, ni nada. Estou falando do día a día. Vale, graciñas. Se non hai ningún... Sí, sí. Se algo teño claro nesto da galeguización da liturxia, dos ritos funerarios en galego, é que depende máis que de ningunha cousa da determinación de quen ten que tomar as decisións. En unha parroquia, quen toma as decisións é o párroco. Se o leva ben, non consigue enfrentamentos, se o leva mal, pon túzaro. Pero, entón, eu, durante os 25 anos que fun cura de parroquia, fun sempre absolutamente monolingüe en galego. Absolutamente, quer decir que na igrexa nunca dixe unha palabra en castelán. Primeiro, era moi doado, porque eran en parroquias rurais, a lo de pastoriza, ningún problema. Bueno, si problema, porque tuven que enseñarlle a xente a contestar en galego a misa, porque nunca aprenderan. Pero, bueno, aprenderon con bon talante se vence todo. Fun para a Mariña, tiven a sorte de que xa o meu precedente empezar algo con eso, absolutamente. Fun para Ferrol, en Ferrol xa sabedes que hablan mejor castellano que en Valladolid. E eu algún tiña que dicir, mira, en Valladolid estudiei eu, e ti non. O sea que o castelán seino. Entonces salí absolutamente monolingüe. Ningún problema. Houbo algunha destas señoras maiores que viñan a misa de diario, moi boa xente, moi conservadora, decir, don Vitorino, seguro que usted habla estupendamente el castellano, e non podía hacer alguna misa en castellano. E dixenlle, mira, as misas en galego desta cidade eu represento prácticamente o 90%. Facía Martiño Montero unha un domingo, ali no Carme, o demais... Entonces, sendo casi o único que fai as misas en galego,
a proporción, cando o veciño faga a misa en castelán, faga a misa en galego, eu podería facer algún en castelán. Asunto solucionado, nunca máis volveron. É dicir, é cuestión de decisión e é cuestión de humor, porque o que si estou de acordo que un cura na parroquia non pode impoñer as cousas nin violentamente, nin tal. É dicir, eu tiña a sorte de que nas miñas parroquias sempre houve un consello parroquial que as decisións se tomaban conxuntamente. Pero ben son consciente de que as cousas que eu propoñía era moi raro que dixeran que non, pero as aceptaban e eu sentíame moralmente apoiado por eles. Si eu non tomara esa decisión, o sea, detrás de min, despois de conseguir a normalización absoluta do galego, veu un cura que facía a misa en castelán, se pasou en castelán e ninguén lle botou en cara, aquí facíamos... No. Desgraciadamente é así. É dicir, sin unha actitude no bon sentido da palabra, e desde logo non partidista, militante, de que o que estás facendo é necesario, é valioso, é un servicio, aínda que teñas que meter ás veces as cousas, é imposible. E desde logo, o exemplo que dixo Manolo de Chantada, me parece magnífico, hasta chegar a poñer a bandeira galega no campanario, que eu, a única bandeira que hubo ali algunha vez nunha iglesia en Ferrol era de nunca máis, porque era unha sensibilización grande, nunca puxemos. E non houbo conflito, é máis, en Ferrol, xente de Madrid traía os seus nenos ao catecismo, xente que só falaba español, e unha vez un enxeñeiro que había ali dixo má razón, mire, nosotros hablamos castellano, nuestros hijos hablan, pero los traemos a esta parroquia porque nos gusta el estilo que tiene usted en esta parroquia. Entonces, a cuestión lingüística cedemos. Entonces, esa é a cuestión. E alégrome o que dixeches do arcebispo, porque eu escribino, cando este arzobispo fixeron e dixo as primeiras palabras en galego, escribí un artigo en Nos Diario dicindo algo que se dixera arcebispo galeguista, e dixen eu, a ver, porque desde logo non vai a selo solo con que fale algunha vez en galego, ten que ser militante do galego. Militante, quer dicir, eu sei que é unha loita pacífica, é un traballo que hai que facer con moito esforzo, tendo moita xente enfrente, sobre todo aos curas. Bueno, pois isto é así. O que tamén é certo que eu sei é que cando un cura nunha parroquia non ten este convencimento galeguista, se hai xente da parroquia activa que sí que vai a falar con el, eu creo que ese camiño se pode facer. Dicir, cando non hai a sorte de que veña un cura que faga unha aposta clara, se hai xente que lle di e que lle anima e que o defende frente a outros, que se van a meter con el. As cousas progresan e, desde logo, se hai un apoio e un plan oficial, como decía Manolo. E unha última cousa, quería decir que apuntei aquí porque me esquecín, temos todos os libros da Igrexa en galego porque os pagou a Xunta. Se non os pagara a Xunta, non se facían. E, máis, hai unha anécdota de Rouco que se ten comentado e que reflite quen era el, que alguén oíu e alguén de quen eu me fío, ao acabar unha misa de hora. Aí tenéis en gallego los galleguistas los libros de la liturgia en gallego, haced lo que queráis con ellos. Evidentemente, algúns acabaron valorentos, pero é algo que lle debemos ao esforzo de política lingüística ter uns libros da liturgia en galego magníficamente editados, encuadernados, un misal magníficamente, é dicir, houbo presupuesto e houbo un apoio e isto sempre habrá que defendelo. Pero, si os que teñen que concretizar eso en cada sitio, realmente é difícil. A ver, eu añadiría unha cousa que creo que, bueno, a política lingüística da Xunta axudou, cartos tamén, houbo moita xente, eu entre eles, non me chufo por eso, pero que fixemos o traballo de traducción do misal e de leccionarios, non se nos deu nada, nin pedimos nada, nin demandamos nada. Eu orgullosísimo de poder colaborar neso dunha maneira gratuita. Entonces, quero dicir que as cousas son así tamén. Despois tamén é certo que houbo entidades
laicas en Galicia moi potentes neste servicio que é, por exemplo, SEPT, Servicios, Estudos, Traballos, Sociedade de Publicacións, Estudios e Publicacións. que está viva, fixo un moi bon papel en todo este proceso de galeguización, aunque fose mínimo, pero eu penso que se non houbera sido SEPT, estaríamos ainda moito máis en coiro a ese respecto. Ben, estou totalmente de acordo contigo en que o talante eclesial é o que é, por iso eu insistía antes, en que non é só cuestión de galego ou non galego. Hai moitas máis cousas na maneira de estar nunha comunidade que hoxe, donde xa non, Tori, corríxoche un pouco, donde non o cura xa non debe ser o que dice as cousas, o que corta o bacalao, para nada, penso, ten que ser imos cada vez máis a comunidades. De todas maneiras, eu penso que a ver, a Iglesia, a realidade é que somos un colectivo en declive. Non sabemos onde parará todo isto e onde se rearmará isto para facer un servicio religioso de calidad, potente e, por suposto, tamén dentro do potente en galego. Neste momento, a realidade somos que, quitado o tema dos difuntos, e non xa todos, eu na miña parroquia, houbo xente que morreu e non quixo saber nada, nin de velatorio, nin de enterro, pola iglesia, nin nada. Directamente dali, do tanatorio, ao cementerio, a familia e punto. Que igual hasta é unha medida curativa para derrumbar moitos fantasmas que temos postos aí alrededor da morte, da celebración e tal, e poñernos un poquinho os pés na terra e a ver. Pero eu sí que espero, desde a vitalidade do Evanxeo no que creo, que hai aí unha forza que pode prender en fórmulas novas e en maneiras novas de ser igrexa nesta comunidade en Galicia. Desde logo, para min sería imprescindible que fose fiel ao que somos, a galeguidade que nos constitúe como personas e como povo. Nada máis. Moitas grazas. Non sei se hai unha ultimísima pregunta, se tedes algo que comentar. Entón, ben, pechamos entón esta sesión. Quero darlles as gracias aos tres intervenientes polas súas propostas. Case podería dicir que Manuel Rejal nos esbozou aquí un plan sectorial de normalización para as crenzas religiosas. Nada, que recollemos as súas ideas e as súas propostas para as conclusións. Grazas a todos. Perdón, temos hasta as 12:30 un pequeniño descanso. É pouco porque vamos